Naces ou faste? Hoxe, imaxina, en 2 minutos, falamos do innatismo. Naces homosexual, bisexual, asexual ou faste así? Naces home ou muller ou chegas a selo? Supoño que estaredes a pensar, naces porque non o escolles ti. Por suposto que non é unha elección nosa. O xénero, por exemplo, é tan imposto unha muller trans como unha muller cis. Pero tampouco nacemos así. Para entender por que non son características innatas os nosos xenes, senón froito do noso desenvolvemento e da influencia de múltiples factores do entorno, imos revisar un chisco de bioloxía. No noso ADN hai unha serie de información que nos indica como imos ser. Isto é o xenotipo. Pero para que esta información se manifeste en forma de cambios no noso corpo, é dicir, para que este xenotipo se exprese, vai precisar dun ambiente, dun entorno, dun contexto. Os xenes poden ter consecuencias diferentes en función dunha serie de factores dese entorno, como poden ser os ambientais ou os sociais. Así, o xenotipo de por sí non determina nada, xa que a expresión do xene, o fenotipo, está influída polo ambiente. Entón, a xenética non funciona no baleiro absoluto, senón que precisa dun contexto. E a partir do noso nacemento, os factores do entorno modificarán e desenvolverán o fenotipo de formas distintas. A identidade de xénero, por seguir co exemplo, constituirase nun proceso de desenvolvemento e, por tanto, non é unha característica innata aos nosos cromosomas. Chegamos a ser mulleres. Ben, a que nos referimos neste contexto cando falamos de innatismo? Pois precisamente a esa concepción estática dunha característica como innata, que é a base de moitos discursos transfobos. Pero, como acabamos de ver, a xenética non apoia estes discursos simplistas. No pasado, esta corrente era a alternativa máis sinxela de explicarlle á poboación que as persoas homosexuais, por exemplo, eran naturais. Empezouse a dicir que naceran desa maneira, que era algo innato e que, por tanto, non se podía cambiar e reconverter porque estaba no ADN. Podemos entender por que se adoptou este discurso, pero é contrario á ciencia. E actualmente as súas consecuencias sofreas o movemento feminista coa aparición das TERS, que feministas non son, pero si innatistas e esencialistas. En conclusión, descartade eses discursos do innatismo e falade de procesos, construcións, desenvolvemento e dialéctica.